O Centro de Información sobre Diversidade e Sexualidade de Pontevedra abriu as súas portas só uns días antes de que se decretase o estado de alarma en marzo. Por iso, a súa trayectoria nestes 6 meses estivo marcada pola evolución da pandemia e a meirande parte dos usuarios foron atendidos vía telemática. Se atenderon a 33 usuarios nos estes primeiros 6 meses de funcionamento. Dúbidas de carácter sinxelo, dúbidas sobre a identidade sexual. Dentro das solicitudes que se fixeron foi solicitudes sobre formación, non? A necesidade por parte de asociacións e profesionales de que se faga formación de diversidade e sexualidade. Unha gran parte dos usuarios que se puseron en contacto co CIDES ao longo destes 6 meses precisaban dunha orientación persoal sobre identidade. Ademais, moitos deles pediron consellos para sair do armario sobre tratamentos hormonais ou sobre cuestións xurídicas. O que máis dúbida xerou foi a realidade trans. A gran dúbida da sociedade, tanto de profesionais, de persoas implicadas e incluso de simplemente estudantes que facían traballos ao respecto, é sobre a realidade trans. A realidade trans é o que desperta maior interese e do que máis se descoñece en todos os ámbitos, incluso polas propias persoas trans que eu tratei. A coordinadora do CIDES constatou nestes 6 meses de traballo que moitos dos pontevedreses non se atreven a preguntar e pedir información sobre diversidade e sexualidade. Por iso, Ada Otero fixos un chamamento á cidadanía. Cando a xente quere información LGTBI non hai nada, non hai unha carreira do LGTBI, non hai unha licenciatura, non hai... Entón, onde buscas esa información cando nada máis sabes que moita xente que fala do LGTBI non está nin activismo, nin ten información, nin ten experiencia. Entón, moita xente que fai acude ás asociacións, e as asociacións están formadas por voluntarios de persoas que simplemente queren axudar. E moitas veces vense sobrepasadas de unhas mesmas preguntas constantemente, a veces síntense un pouco incómodos de recibir tantas preguntas incluso da súa propia vida. O mellor unha persoa trans que se xunta a unha asociación non lle apetece estar contestando a súa vida privada. Entón, o CIDES o que fai é ofrecer ese cauce de que non teña ningún problema en preguntar cousas, porque para iso está a información, a persoa que está formada e que sabe do tema, sen ter que molestar necesariamente as asociacións. Todos os que se queiran poñer en contacto co Centro de Información sobre Diversidade e Sexualidade poden facelo a través das súas redes sociais, no correo electrónico cides.pontevedra@gmail.com ou ben no teléfono 676-097-339.